Non quero, non se pode. Finalmente, Gonzalo Pérez Jácome impediu que se debatira na sesión desta mañá a moción de urxencia presentada conxuntamente polos 3 partidos da oposición para que o alcalde dera explicación sobre a paralización das obras na Avenida de Portugal. Un alcalde visiblemente nervioso e que optou polos insultos e as faltas de respeto fronte ao debate. Que cojones le fueron a explicar ustedes? Que cojones le fueron a explicar ustedes aos vecinos? Jácome negouse a dar explicacións e instounos a levar a moción ao pleno ordinario do mes de abril. Isto podía ter evitado se fora dar a cara diante das veciñas e veciños, porque a vostede gustalle moito subir ao palco da Panorama, pero despois, cando hai que ir dar a cara diante dos veciños, achántase. E temos que ir os demais. Se vostede non quere darlle explicacións aos veciños, que son os que se merecen que lles solucionen o problema dunha maldita vez, é o seu problema, pero non trate de botarnos a nós as culpas, porque nós o único que facemos é tratar de mellorar, non vostede.